desde aquí, baixámonos aquí, vimos aquí, este paso, este longo, para facer o arrime, descansado. Este é Enrique Peón, o motor do grupo de baile Xacarandaina. Con tan só 18 anos convertiuse no seu director e desde aquela nunca o deixou. Hoxe, 25 anos despois, segue ensaiando, dirixindo e alimentando nos seus alumnos a devoción que el sente por todo o que forma parte da tradición musical galega. Este tolo do folclore, como el se define, é unha das persoas que máis leva traballado por el, por evitar que se perdera, por mantelo vivo e por espallalo polo mundo. Un labor ás veces ingrato, ás veces incomprendido, ás veces infravalorado, pero que dá fermosísimos froitos como este espectáculo chamado Prestixio, no que Enrique é a cabeza, a alma e o corazón. Os primeiros anos de Xacarandaina foron en branco e negro, como nestas fotos. Pronto gañaron prestixio e premios. De feito, foron 4 veces campións daquel famoso concurso televisivo chamado Gente Joven, pero daquela non había vídeo para gravalo. Estes que vedes son algúns daqueles primeiros bailaríns. Agora rondan os 40 anos e a maioría cambiоulles moito a vida. Pero o baile sempre está aí. E cando se celebrou o 25 aniversario do grupo, todos quixeron participar na gala especial que organizaron. E iso que houbo que ensaiar moito, porque as mañas non se perden, pero a forma física sí. Aínda así, volver a reunirse, a bailar, a cantar cos antigos compañeiros non tiña prezo, e calquer esforzo quedou compensado. O espectáculo foi magnífico e, por suposto, cargado de emoción. Se alguén desfrutou con especial intensidade daquela festa de aniversario foi Enrique Peón, que veu bailar a 340 alumnos que en algún momento formaron parte do grupo Xacarandaina con mayúsculas. E ti? Como levas ti, despois de 25 anos? Eu, despois de 25 anos, satisfeito a nivel artístico e a nivel persoal, porque me sinto moi identificado e que aportamos algo por la cultura deste país. Pero, por outro lado, estou un pouco canso de estar chamando nas portas e que a cousa non funcione. Tens ganas de reivindicar cousas? Teño ganas de... Son moi reivindicón eu, Fas ben, efectivamente. Xa se sabe, o que non se queixa non consegue nada. Que queres reivindicar, Enrique? Quero reivindicar que... Reivindica todo o que queiras. Que fai falta que as institucións públicas, empezando desde os concellos hasta diputacións, hasta a Xunta, hasta Madrid, que dunha santa vez pensen que Galicia non é só danza clásica, danza contemporánea e orquestas sinfónicas, sino que a maioría da población nos gusta a nosa cultura, traballamos na nosa cultura, o facemos con todo o amor do mundo, e hai cousas de moitísima calidad que hai que apoiar. Estos traxes que vedes aquí están feitos con moitísimo esforzo de ir a representar a Galicia a festivales internacionales sin que nadie che dera un duro e comer de bocadillo todo o viaxe, de dormir en sacos de dormir, dunhos esforzos terribles, de ir a Ucrania en bus, de facer unhas cousas que bueno, aquí para contar e non parar. Bueno, e o ben que se pasa, non? Sí, o ben que se pasa, pero... E o ben que se pasa. Sí, pero chega un momento que hai que dignificar. E cando se vai a representar a un país fora é moi triste que... A veces me deron ganas de decir que non íbamos representando a Galicia. Salimos ao estranxeiro e quedan ca boca aberta. Vamos a festivales internacionales e eso, vamos, que arrasamos totalmente, non?